Hoxe imos presentar o efecto illa de calor ou illa térmica que se produce nas grandes cidades. Para comenzar, empezaremos con as definicións. As baixas presións ou borrascas prodúcense cando o aire que está en superficie está máis quente que o aire ao redor. Outra definición a coñecer é o albedo, que consiste na porcentaxe de calor que reflicte un obxecto. Por exemplo, un obxecto máis claro ten un maior albedo que un obxecto máis oscuro. A illa térmica forma unha especie de cúpula que se crea cando a velocidade do aire é menor a 20 km/h. A illa de calor se debe a que o aire quéntase moito durante o día e se acumula debido ao escaso albedo que hai polo asfalto que é negro, as industrias, os coches e a actividade doméstica. O feito de que o aire este máis quente e con menos presión, como xa explicamos noutro vídeo, fai que este ascenda. E unha vez arriba, volve a refriar e descende. Todo isto causa nas cidades a coñecida cúpula, xa que no exterior as temperaturas son moito máis baixas. Esta só se pode romper con ventos maiores a 20 km/h, como xa dixemos anteriormente, e dentro dela a contaminación é maior por o cinturón industrial que sole haber no exterior das cidades. Como acabar coa cúpula de illa térmica? Temos dúas opcións. A primeira dela é depender de ventos máis fortes e a segunda, aumentar as zonas verdes. Por exemplo, un terzo da cidade de Londres está coberto por zoas verdes. Ou como nos Países Baixos, que usa máis a bicicleta e o transporte público.